Benvidos a esta canle de yoga na casa. Hoxe imos facer unha práctica para principiantes. Podería ser a primeira clase de yoga, pero tamén para xente xa un pouco máis avanzada, pois que hoxe teña un día máis canso ou algo dolorido. Entón, imos empezar sentadas. Imos usar, para a xente que lle coste sentir que o peso descansa sobre os isquións e que se lle vai para atrás, imos usar un coxín. Neste caso é un zafu para meditar, pero pode ser calquera coxín, unhas toallas dobradas, unha manta. E colocámola de atrás cara adiante, pero sen sentar de todo, que non nos ocupe, que non nos saia por diante o coxín, mas ben tirando cara atrás. Que sintamos que os osiños descansan aí, entón descenden un pouco os xeonllos cara abaixo. Imos relaxar o corpo, estar dereitas, que non significa estar rígidas. Buscamos relaxar as mans, pode ser cas palmas cara arriba ou cara abaixo. E dende aquí, quen queira pode pechar os ollos. Imos buscando, primeiro, sentir. Como sentimos o corpo nesta posición, sentada, neste momento do día. E a medida que sentimos, imos correxindo a postura, imos relaxando as pernas, os glúteos, deixando que se asente no coxín, que non necesite coxín, pode estar perfectamente sentada no chan. Despois alongamos a columna como se quixéramos separar os discos entre sí e máis as vértebras, pero sen perder a base sempre firme abaixo, medra a columna para arriba. Relaxamos os ombreiros, deixamos que pesen os brazos, buscamos que o queixo quede paralelo ao chan, nin para arriba, porque se forzan as cervicais, nin para baixo, porque se sobreestiran. Ben, a cara a fronte. Insisto, cos ollos pechados quizáis se observa mellor. Xuntamos lixeiramente as omoplatas para sentir un pouquiño aberto o peito. E dende aí afrouxamos o rostro. Simplemente ao concentrarnos na respiración, a exhalación xa nos vai relaxando a musculatura superficial. Sentimos a lingua brandiña no chan da boca, as fazulas que se relaxan. Sentimos o entrecello que se abre, que pesan as orellas e se relaxa o coiro cabeludo. Imos deixando fora os pensamentos, os quefaceres, o que xa fixemos no día, o que ainda nos queda por facer, e tratamos de concentrarnos neste momento presente, de regalarnos esta horiña de práctica para nós, para sentir, para conectar co corpo. Observamos como é a respiración, se nos custa respirar, porque hai algún punto onde se traba o aire, ou se é todo o contrario, entra e sae fácil, fluido. Aproveito para recordar que a respiración de yoga é sempre polo nariz, tanto a inhalación como a exhalación, excepto se estamos algo taponadas, usamos tamén a boca, tratando de que entre un pouquiño aire, que non sexan bocanadas grandes de aire, senón con un buraco pequeniño pola boca, para que imite o pouquiño aire que entra polo nariz. Dende aí, se hai algunha tensión que ainda nos quede, tratamos de afrouxala con unha exhalación longa. Observamos ese movimento que nos produce inhalación e exhalación sen esforzo. A respiración acontece sen esforzo.
Dende aquí, imos abrir os ollos, relaxar os brazos, as beiras do corpo e facer 3 inhalacións profundas. Mentres inhalamos, subimos os brazos. Cando exhalamos, baixamos os brazos, que acompañe o movimento á respiración. Tratamos de coordinar e o ideal sería que primeiro se inicie a respiración e despois o movimento, que se acabe o movimento e despois a respiración, e o mesmo para exhalar. A respiración contén o movimento. Facemos unha última vez, sentindo aí como se abre o peito. O movimento axuda a inhalar máis aire e axuda a expulsalo sen esforzo, sen facer forza. Deixamos que marche o aire suaviño. Ben. Dende aquí, imos empezar quentando as distintas articulacións. Empezamos polo pescozo. Imos inhalar mirando cara adiante. Na exhalación, xiramos a cabeza cara dereita, sen esforzo, sempre sentindo que os ombreiros están enriba dos cadrís, que a cabeza non se inclina, que queda o queixo paralelo ao chan. Inhalamos unha vez máis, probamos a ir un pouquiño máis atrás, pero sen forzar. Si sentimos que nos tironea o lado esquerdo do pescozo, detemos onde estamos. A mirada fixa cara a dereita. Relaxade a lingua. Sentide como estira o pescozo, ata onde baixa o estiramento. Na seguinte inhalación volvemos cara adiante. Aproveitamos a exhalación para ir á esquerda. Respiramos libremente, observamos ombreiros relaxados, lingua branda, sin que se frunza o entrecello. Podemos, nunha exhalación, probar a ver se cede un poquinho máis o pescozo, sempre coidándonos. E na próxima inhalación vimos cara adiante. Na exhalación, mantendo os ombreiros no sitio, baixamos simplemente a cabeza, como se quixésemos tocar co queixo ao peito. E aí sentimos como estira o lombo, dende onde ven ese estiramento. Relaxade a mandíbula, que non apreten os dentes de abaixo. Cada vez que exhalamos, soltase máis o peso da cabeza. Inhalando, subimos. E subimos un pouquiño máis, apuntando o queixo en diagonal cara arriba. Non deixamos caer a cabeza porque forzaríamos as cervicais. Simplemente estiramos a gorxa. Boca pechada, mirada a un punto, no teito. Ombreiros cara abaixo, sentido estiramento como ven dende o peito. Inhalando, volvemos á posición normal. Ata aquí, Brahma Mudra. Dende aquí imos facer un estiramento lateral para completar o pescozo. Inhalamos, exhalando, orella dereita cara ao ombreiro dereito. Deixamos que este ombreiro se relaxe, que non veña, que quede aí ben abaixo. O mesmo este, que non se suba a orella, que quede ben abaixo. E non facemos forza ca cabeza, simplemente deixamos que pese. Relaxamos a lingua, sentimos que a columna está dereita, que non se nos inclina todo o corpo, só se inclina a cabeza. E dende aquí inhalamos. Na exhalación xiramos o queixo cara ao ombreiro dereito. E dende aí deixamos pesar a cabeza, como se o queixo quixese tocar a clavícula. Inhalamos outra vez. Na exhalación traemos a cabeza cara ao centro do peito. Inhalando subimos.
E na exhalación, orella esquerda a ombreiro esquerdo, relaxamos os dous ombreiros cara abaixo. Respiramos e sentimos como a exhalación nos afrouxa aínda máis o peso da cabeza. Podemos pensar en mandarlle o aire a esta curva entre o ombreiro e a orella dereita. Inhalamos. Na exhalación, xiramos o queixo cara ao ombreiro esquerdo, soltamos o peso da cabeza. Inhalamos aquí e exhalando, roda o queixo cara ao esternón. Inhalando, volvemos subir a posición de partida. Ben, dende aquí, pescozo estirado. Imos cos ombreiros, man sobre os ombreiros, inhalando, facemos un círculo, exhalando, rematámoslo cara abaixo. Isto sería, xúntanse os cobados por diante, cara arriba, cara atrás, cara abaixo. E aí a respiración acompaña. Canto máis amplo o círculo, mellor. Igualmente sempre sen forzar. Vamos facer unha máis para atrás. Imos facer unha para adiante. Unha segunda para adiante. Unha terceira para adiante. E a última rematámola para atrás para que quede peito aberto. Ben, relaxamos brazos. Imos mobilizar un poquinho os dedos das mans. Xuntamos nun puño e abrimos. Abrimos no tope de estiramento que poidamos. Ese máximo que no día a día non se usa, pois aquí sí, usámolo. Mobilizando todas as articulacións. Xuntamos forte, estiramos moito e imos alternando. Mata piollos por fora, mata piollos por dentro. É un movimento sinxelo que se pode facer en calquera momento do día para activar aí as articulacións, incluso para aquecer as mans, se as sentimos un poquinho congeladas. Cos puños pechados facemos uns movimentos de pulso, uns cantos cara fora. Fixadevos que sempre hai un pulso máis áxil que outro, cal sería o voso, e un poquinho cara adentro. Ben, e dende aquí imos mobilizar as pernas. Entón, podemos sacar agora o coxín de debaixo dos isquións, estirar pernas cara adiante, e dende aquí mobilizamos as dedas, que tampouco lles damos moita importancia, e así que o son hai que movilizalas, activalas, airealas, que sempre estamos con calcetíns, é importante que o pé pise o chan. Empeines cara adiante, contamos 5. Fixadevos que teño as mans cara atrás para descansar o peso, non estar aí facendo forza cos abdominais. Talóns cara adiante, contamos outros 5. E dende aquí, no celos, o mesmo procedimento que os pulsos. Amplo círculo, sentindo como se moven os músculos das pernas. E nos dous sentidos. Tamén adoita haber un pé que se move con maior axilidade que o outro. Mentre facemos estes movimentos sinxelos, percibide que non hai tensión no rostro, que non hai tensión no abdome, que os ombreiros non están pegados ás orellas. E dende aquí mobilizamos perna dereita. Levantamos talón, 5 círculos cara afora, como se puidésemos pintar co talón
unha circunferencia no chan. De dentro cara a fora. Aí que se movan os cadrís e tamén de paso flexionamos o xeonllo, detemos, cambiamos, esquerdo, outros 5 para fora. Canto máis amplo, máis se mobilizan os músculos. Igualmente, se hai algún punto de molestia, reducimos a circunferencia ou facémola máis pequeniña. Detemos, volvemos a levantar a perna dereita. E agora este movimento, xeonllo, cara fora, cara dentro, cara fora, cara dentro, cara fora, cara dentro. E cando vayamos cara fora, detemos. Agora o esquerdo, cara fora, cara dentro, cara fora, cara dentro, cara fora, cara dentro e no afora, detemos. E por último, imos mobilizar un pouquiño a columna vertebral. Ímonos sentar outra vez cas pernas cruzadas, nun cruce cómodo, e ímonos agarrar dos xeonllos. Voume poñer de lado para que se vexa mellor. Entón, imos facer cada un co seu cruce cómodo. Tomámonos daqui, dos xeonllos, inhalando, peito para fora, queixo para arriba, e curvase a zona lumbar, sacando o coxis para atrás. Na exhalación ao revés, métese o coxis para dentro ou pensámolo dentro do oso da pelve que sai cara arriba, elevamos curvo o lombo para atrás, achegamos o queixo ao peito. E aí imos masaxeando. Non ten por que ser amplo, pode ser un movimento pequeniño e sentindo. Por exemplo, se sentides algo de molestia na zona lumbar, cando fagamos a inhalación, abrides o peito, máis que tratar de curvar o lombo, abrides o peito e levantades o queixo. E aí facemos varias, é importante acompasar coa respiración, inhalando, peito para fora, ombreiros lonxe de orellas, queixo para arriba, exhalando ao revés, lombo para fora, queixo para dentro. Fixádevos como se quedamos co lombo, coa parte baixa do lombo, tamén o podemos facer. Facemos, xuntamos escápulas, levantamos queixo, pechamos escápulas, baixamos cabeza, e a zona lumbar non a molestamos. Eso no caso que teades molestias. Facemos unha última exhalación. Inhalando, volvemos a poñer dereitas. Observamos un pouquiño. Se sinte un pouco de actividade xa a nivel muscular, o sangue que flúe, a respiración máis activa. E imos dende aquí coas posturas propiamente ditas, as asanas. De novo, cruce de pernas cómodo, cada unha donde queira, como poida. Tamén se sentides demasiado estiramento nos xeonllos por estar tanto tempo flexionados, tamén se pode facer cas pernas estiradas. Aí cada unha regula cando pode e cando non pode. Vouno facer así para acompañar as que non poidan. Entón, mans ás beiras. Inhalando, subimos os brazos, xuntamos as palmas, podemos cruzar matapiollos sobre matapiollos para facer este peche de palmas e que non se nos separen. Inhalando, estiramos os brazos cara arriba e na exhalación relaxamos os ombreiros cara abaixo. Nótese aquí que os ombreiros os cóbados non fan isto, que quedan máis ben tirando para atrás. Os brazos estirados para que se alongue a columna para arriba. Se vos molestan os ombreiros, o que facedes é traer todos os brazos cara adiante, pero non só os cóbados, todos os brazos enteiros. Sempre buscando estirar cara arriba, mirada cara adiante. Relaxamos a lingua e sentimos o aire. Cara onde vai o aire cando inhalamos nesta postura?
desfacer, imos inhalar unha vez máis. Na exhalación separamos brazos que veñen outra vez polos costados. E unha vez que chegamos abaixo, observamos como estiro o lombo, pescozo, ombreiros. Parvatasana, unha das varias montañas que hai. Agora sí necesitamos, bueno, non, realmente teñen que ir a manter pernas estiradas. Imos levar man dereita cara fora, cos dedos apuntando cara o lateral, na liña do oso. Nin por detrás, nin por diante, aí ven na liña do oso. Relaxamos brazo esquerdo, inhalando, ímolo subir. Estiramos os dedos cara ao teito e na exhalación deslizamos a man dereita cara fora. Relaxamos a cabeza, pero non se sube o ombreiro. Simplemente pesa a cabeza e o brazo achégase á orella. Fixadevos que vos quede o cóbado estirado, que non pase que se flexiona o cóbado porque aí non traballa tanto a axila. Relaxade as fazulas, a lingua. Sentide o aire, cara onde vai o aire cando inhalamos nesta postura. Sentide como se separan as costelas da esquerda. Os dous isquións deberían estar no chan. Cada vez que exhalamos, a cabeza pesa máis. Fixadevos que o rostro quede cara adiante e non se xire a cabeza para baixo. Dende aquí, inhalamos profundo. Na exhalación ven a man esquerda cara abaixo, xiramos o queixo cara ao ombreiro dereito, aí protexemos o pescozo e imos traendo brazos, tronco, cabeza cara adiante, relaxamos o peso, que se solte o pescozo. Podemos facer unha exhalación que nos afrouxe e inhalando subimos. E agora o tempiño de observar a dereita e a esquerda, se sentimos un lado máis longo que o outro, máis estirado, se nos entra máis aire nun pulmón que noutro. E imos cara do outro lado. Quen estea coas pernas cruzadas pode cambiar o cruce. Quen estea coas pernas estiradas, mantelas cara adiante. Brazo esquerdo coas dediños cara fora apoiado no chan. Man dereita relaxada para que se afrouxe o ombreiro. Inhalando, sube brazo dereito. Estiramos a man cara ao ceo e na exhalación deslizamos o brazo esquerdo ata onde poidamos, sen forzar. O interesante é que se relaxa a cabeza. E dende aquí sentimos o aire nas costelas da dereita. Sentire a lingua que pesa, a fazula esquerda máis colgante que a dereita, o entrecello relaxado. E imos dende aquí, inhalar profundo. Na exhalación ven a man dereita cara adiante e cara abaixo e xiramos a cabeza cara ao ombreiro esquerdo. Traemos tronco, brazos, cabeza cara ao centro e soltamos o peso. Unha exhalación ben longa que nos afrouxa a tensión do pescozo e inhalando subimos. Relaxamos os ombreiros e volvemos a observar. Están igual de estirados, costounos máis dun lado que do outro. Sentide a lingua brandiña, os dentes que non apretan. E imos
con unha torsión. Esta tamén se pode facer dos dous xeitos. Se xa está descansas de ter os xeonllos flexionados, imos aquí. E se non, voume poñer de lado que se ve mellor. De novo, pernas cruzadas, man esquerda sobre xeonllo dereito, brazo dereito cara adiante, inhalando estiramos, na exhalación imos cara atrás. E dende aquí baixamos o brazo. Fixadevos que non vai o peso cara atrás, o peso está sempre sobre isquións. O que facemos é apoiar a man para non tela no aire. En función do longo de cada brazo, apoiamos ou a palma, ou o puño, ou os dedos. Os ombreiros deberían quedar máis ou menos á mesma altura. Cabeza cara atrás, sen forzar o pescozo. Mirada que siga a liña do nariz. Como os ollos xiran máis, pois non os forcedes, que non vayan máis para atrás, porque senón tensase moito a musculatura dos ollos. Relaxamos todo o que non se necesita tenso, especialmente boca, pés e abdomen. E dende aquí respiramos. Sentide ata onde baixa o aire. Se é máis curta esta respiración que a das posturas anteriores. Tratade sempre de afrouxar o rostro, da que pareza que estades serias. Trátase de sentir que non hai ningún músculo tenso, ningún dos que non se necesitan. Para volver, imolo facer en dous tempos. Inhalando, imos subir o brazo dereito á altura do ombreiro. Soltamos o aire. Na seguinte inhalación, vimos cara adiante. E exhalando, descansamos cada man sobre o seu xeonllo. Observamos lado dereito, lado esquerdo. Se axitou a respiración. E imos cara ao outro lado. Agora vou facer para a xente que teña as pernas estiradas. Man dereita por fora do xeonllo esquerdo. Inhalando, brazo esquerdo cara adiante. Estiramos a columna. Exhalando, imos cara atrás. E no límite baixamos a man. Buscamos ombreiros máis ou menos á mesma altura, sen descansar o peso na man de atrás. Mirada fixa nun punto por enriba do horizonte, para que non se nos baixe o queixo. Primeiro afrouxamos tensións que non necesitamos. E despois observamos o corpo nesta torsión, unha torsión fácil. Dende aquí facemos un ciclo máis, inhalación con exhalación, e despois na seguinte inhalación subimos brazo esquerdo, logo soltamos o aire, inhalando vimos cara adiante, tronco, brazo, cabeza, exhalando descansamos, observamos dereita, esquerda. Relaxamos con unha respiración profunda. Exhalamos longo, continuo, lento e silencioso. E dende aquí, imos coa tartaruga, unha versión fácil da tartaruga. Imos xuntar as pernas facendo un rombo, planta con planta, máis ben tirando cara adiante.
Imos colocar as mans sobre os xeonllos, tamén se pode facer dende aquí, que é un pouco máis estirado. Inhalando, subimos os dous brazos. Na exhalación, imos cara adiante. Primeiro dereitas, co lombo dereito. Cando xa non podamos flexionar máis os cadrís, relaxamos o peso do lombo. Cando as mans toquen no chan, xuntamos os dedos, entrelazámolos. E dende aquí, relaxamos o peso da cabeza. Idealmente, os antebrazos quedan por diante das canelas. E idealmente, a fronte toca nos talóns. Como isto ao principio non vai pasar, non nos estresamos, nin nos agobiamos, nin nos flaxelamos, simplemente relaxamos. Onde quedamos. Quedamos aquí, pois aí. Pero o importante é que se solte o peso da cabeza. Total, a altura na que esteamos, o lombo estira, as pernas estiran, e o importante é que se solte o peso da cabeza, que o pescozo non traballe. Cada vez que exhalades, sentide como vos axuda a soltar. E recordade tamén relaxar lingua, azulas, entrecello, beizos. Facemos un ciclo máis, inhalación con exhalación. Se vos fixades, o lombo queda curvo, como a cuncha dunha tartaruga, por eso recibe ese nome. Logo soltamos as mans, inhalando imos subir o tronco redondo e o queixo preto do peito. Cando estean os ombreiros en riba dos cadrís, levantamos a cabeza e unha vez arriba soltamos o aire. Axudamos as pernas a volver, estiramos as cara adiante. Dende aquí, imos ir cara ao chan, entón colocamos as pernas longas, estiradas, antebrazos no chan, e imos xirar a pelve cara arriba, que non se nos pronuncia a curva lumbar, todo o contrario, que suba a pelve cara arriba. Dende aquí abrimos os cóbados, todo o que necesitemos para sentir o peso do corpo, do tronco que descansa sobre os cóbados. Aí cada unha terá a súa apertura, máis xunto, máis separado, máis cara adiante ou máis cara atrás. E imos empezar apoiando plantas dos pés para facer o que se chama o medio barco. Entón, inhalamos aquí, na exhalación imos subir perna dereita. Simplemente se estira a parte de abaixo da perna e xa queda un ángulo de 45. Sostemos, por exemplo, 3 respiracións aquí, sempre a cabeza mirando para diante, que non nos quede o pescozo estirado para atrás, para non forzar cervicais. Baixamos pé dereito, usamos o esquerdo, inhalamos, na exhalación estiramos. Fixadevos a lingua que non apreta, os dentes tampouco. Fixadevos cara onde vai o aire cando respirades. Despois da terceira respiración, baixamos o pé esquerdo. E agora intentamos subir as dúas á vez. Inhalamos, na exhalación estiramos as dúas. Canto máis arriba, máis fácil é de soster. Imos probar dende aquí arriba, baixar un pouquiño, volver subir. Baixamos outro pouquiño, volvemos subir. Baixamos unha última vez,
Sostemos o que poidamos. É normal tremer. E dende aí apoyamos plantas dos pés. Estiramos as pernas. E imos apoyar o lombo e máis a cabeza. Buscade estar cómodas, que se solte o peso do corpo, que se apoie ben o sacro. Relaxade ombreiros, que non pase isto que están lonxe do chan, ben cara abaixo. Dende aquí, imos inhalar e poñer os brazos en cruz, cas palmas cara arriba. Na exhalación, xuntamos os dous xonllos e traémolos cara ao abdome. Inhalamos outra vez. Na exhalación, traemos xeonllos xuntos cara ao cóbado dereito. Teñen que sobrepasar os xeonllos a liña dos cadrís. Se quedan máis abaixo, hai que cambiar a postura. Hai que vir outra vez ao centro, apoiar os pés e simplemente deixar pesar os xeonllos. Se non é o caso e nos chegan ben os xeonllos por enriba da liña dos cadrís, sostemos aquí. Deixamos pesar o ombreiro esquerdo, relaxamos ben o peso das pernas. Hai que sentir esta postura relaxación, non hai nada facendo forza. Por último, inhalamos e na exhalación xiramos a cabeza cara a man esquerda. Deixamos que pese a facura cara ao chan. Contamos 5 respiracións. Sen forzar. Respiracións suaves. Observando cara onde vai o aire. Como a exhalación nos afrouxa. Afrouxanos dende a lingua ata as dedas dos pés. E imos volver inhalando primeiro a cabeza, exhalando despois os xeonllos. Inhalando apoyamos os pés. Aí arranxamos o eixo se estamos torcidas ou arranxamos os brazos. Observamos dereita e esquerda e imos cara ao outro lado. Tomamos aire, exhalando xeonllos cara ao abdome. Inhalamos, exhalando xeonllos cara ao brazo esquerdo, o máis preto do cóbado que poidamos. Relaxamos o peso, primeiro as pernas, despois que se acomode a columna, despois descende o ombro dereito. E dende aquí, imos inhalar. Na exhalación, xiramos a cabeza cara dereita. Miramos a un punto fixo. Incluso se queremos ter os ollos pechados tamén miramos a un punto fixo. Contamos outras 5 respiracións. Respiracións espontáneas, as que o corpo nos pida neste momento. Non forzamos que sexan máis profundas, nin máis longas. Para volver, inhalando volve primeiro a cabeza, exhalando volven os xeonllos. Dende aquí imos aproveitar para abrazarnos os dous xeonllos. Pode ser cada man collendo un xeonllo ou pode ser, se nos dan os brazos, rodeando as dúas pernas cos brazos. Fixadevos que os pés están relaxados, que non empuxan os talóns, que os ombreiros lonxe das orellas, que non pase isto, que se suben para arriba, ben relaxadiños. Facemos un pouquiño de forza, pero son os antebrazos en as mans para chegar os xeonllos ao abdome. E respiramos amplo, sentindo o aire que baixa cara a cintura e o abdome que toca contra as coxas, aí facendo unha masaxe de órganos abdominais. Fixadevos que o queixo non queda apuntando para arriba, máis ben preto da orxa.
dende aquí vamos a aproveitar para volver a abrir brazos en cruz, cruzar nocelos, baixalos ao chan, que apoyen os nocelos, non os talóns, os nocelos, e aí relaxamos xeonllos, deixamos que pesen os xeonllos, sentimos como se curva máis a zona lumbar. Tomamos aire e na exhalación subimos un pouquichiño a cabeza para meter as dúas mans, cas dúas palmas cara arriba, debaixo da caluga. E aí quedamos o peso da cabeza relaxado sobre as mans, cóbados relaxados cara ao chan, e sentimos como se expande o peito, como se abren os cadrís, estiran as cíngoas e tamén as axilas. Deixade que se afrouxe o rostro. Facemos un último ciclo de respiración nesta postura, media postura do peixe. Unha inhalación, ca súa exhalación, conscientes. E dende aquí, inhalando, facemos o que se chama retroversión pélvica. O lumbago achégase cara ao chan e así podemos subir mellor os xeonllos. Exhalando, descruzamos e apoyamos as plantas no chan. Dende aquí volvemos a inhalar. E exhalando, levantamos un pouquichiño a cabeza para sacar os brazos e achegámolos ao corpo. E dende aquí xa imos primeiro observar a zona da cintura, o peito, as cíngoas como estiraron. Unha inhalación profunda con unha exhalación lenta, silenciosa, sen que se entrecorte o aire. E imos coa última, o medio arado. Imos colocar brazos ao longo do corpo, cas palmas cara abaixo. Fixadevos que a cintura apoia todo o que poidamos. Se necesitamos, subimos ben a pelle para que descanse a zona lumbar no chan. Inhalamos aquí. Na exhalación, imos subir as dúas pernas. Relaxamos as pernas. Fixadevos que os pés non empuxan cara arriba. Quedan brandiños os papos, relaxados os ombreiros. Se sentides que podedes, separades un poquinho os brazos do corpo e orientades as palmas cara arriba. E aquí cada unha sostén o tempo que poida, sen forzar. En canto sintades que se empeza a tensar o pescozo, que os abdominais xa non aguantan, primeiro inhalades. Na exhalación, flexionades pernas e baixades plantas ao chan. Observades un pouquiño, imos estirar as pernas para axudarlle o sangue, a circulación, que volva ao seu fluir normal. E dende aquí xa nos acomodamos para a relaxación. A relaxación en yoga é unha relaxación en quietude, é dicir, colocámonos nunha postura específica que se chama Shavasana, e dende aí quedamos totalmente inmóviles, facemos os arranxos que necesitemos e despois entregámonos á quietude. E nesa quietude, canto máis tempo lle damos, máis se relaxan os músculos, sobre todo os máis profundos e os máis pequenos, por exemplo, os que unen vértebra con vértebra na columna vertebral, necesitan un tempo de quietude para entender que xa non teñen que traballar, porque eles están aí sempre dispostos a tensarse para o músculo tonificado, para soster, por exemplo, a columna. Entón, eses músculos necesitan un tempiño de sentir que non hai actividade no corpo e aí aproveitan para relaxarse. Entón, excepto que vos pique moitísimo o nariz, o ideal é nin siquiera mover unha man.
A postura de Shavasana es separados, mínimo ancho de cadril, seguimos as crestas ilíacas e dende aí relaxamos os cara aos lados. Recomendo vos que colledes unha manta porque sempre baixa bastante a temperatura na relaxación. Imos estirando columna, apoiando cabeza e os brazos o mesmos, separados do tronco, máis ou menos 45 graus, que non vos queden aquí. Sentide que a axila corre o aire por aquí, non se pega o brazo ao tronco. Palmas cara arriba, que abren o plexo solar, que é esta zona que rodea o estómago. Permiten unha mellor respiración. Quen queira pode pechar os ollos, que é, digamos, o ideal para que non nos invadan os estímulos da visión. E o que vos dicía antes, se necesitades arranxar algo do apoio, por exemplo, a cabeza, de novo, que non quede o queixo para arriba porque se forzan as cervicais, que tampouco se pegue contra a gorxa porque sobreestirámolas. Entón, hai unha posición normal, cómoda. Se sentides que non sodes capaces de ter esta posición, que sempre vos queda un pouco o queixo para arriba, metedes unha mantiña debaixo, unha almofada que vos levante e xa vos coloca correctamente as cervicais. E unha vez aquí, primeiro deixámonos pesar, que se afrouxe o peso do corpo cara abaixo e nos mentres imos observando que superficie apoia no chan, como se afunde o corpo no mat, na esteira. Observamos como a respiración se vai volvendo suave, rítmica. Observamos que cada vez nos custa menos traballo respirar. E dende aquí imos levando a atención ou a conciencia cara aos pés e percorremos con ela as dedas, as plantas, os empeines e os talóns. Soltamos o peso dos pés. Despois seguimos percorrendo as canelas e os xemelgos, os papos das pernas. Sentimos os xeonllos lixeiramente xirados cara fora, a sofraxe brandiña por detrás. Relaxamos o peso das coxas, hai moitos músculos nas coxas, grandes e fortes. Deixámolos pesar, abrandar. Sentimos o peso dos cadrís que descansa cara abaixo a través do sacro. E imos relaxando a zona lumbar, a zona media do lombo, as escápulas e a parte posterior dos ombreiros. E logo por diante levamos a atención ao perineo. Relaxámolo, tamén as ínguas, o abdome con todos os seus órganos que pesen e descansen cara ao lombo, o plexo solar, o peito, os ombreiros por diante. Relaxamos axilas, brazos, antebrazos e mans. Dedo por dedo sentimos as flexións de cada falanxe, os cotelos no chan e as palmas apuntando cara arriba. Levamos a atención ao pescozo para relaxar por diante a gorxa, cordas vocais, larinxe, farinxe. Por detrás a zona cervical. Soltamos a zona cervical. Imaginamos que se derrete cara ao chan de tan brandiña.
Relaxamos o peso da cabeza, que se afunda na esteira. Relaxamos coiro cabeludo, fronte, cellas, pálpebras e ollos. O entrecello, o nariz, as fazulas e a boca. A lingua, a mandíbula e o queixo. E por último as orellas. Observamos un pouquiño como sentimos o corpo outra vez, toda a superficie que apoia. Se sentimos o peso máis entregado, a respiración máis suave. Se ainda nos queda algunha tensión, relaxámola cara ao chan e non la absorba o chan. Sentimos a nosa propia respiración como nos amaca suavemente. E pouco a pouco imos volvendo coa atención cara ao espazo onde estamos. Imos ir respirando máis profundo, mobilizando dedas e dedos pouco a pouco para que os músculos se vayan tonificando a modiño progresivamente. Podemos amacarnos cos xeonllos flexionados, aí masaxeando a zona lumbar. E dende aí deixámonos rodar cara a un dos costados. Poñemos o brazo a modo de almofada, os xeonllos flexionados e outro brazo por detrás ou incluso apoiando sobre o glúteo. Deixamos que pese o corpo sen sostelo, que se afrouxe. Respiramos un par de veces con conciencia. E dende aquí, a man que nos queda libre apoia diante do peito, empuxa o chan, incorporamos tronco coa cabeza baixa e ímonos sentar outra vez nunha postura cómoda. Se necesitamos coxín, coxín. Eu non o necesito, pero resultame máis cómodo, entón sempre en función da comodidade. Alongamos de novo o lombo, relaxamos ombreiros. E dende aquí imos facer unha pequeniña introducción á respiración. Imos buscar primeiro respirar libremente, un par de respiracións que volvan a traer a verticalidade ao noso aire. Sentimos que se move, se están os dous orificios abertos. E dende aquí imos facer uns ciclos de respiración completa. Esta respiración é a que se usa na parte de pranayamas, que son os exercicios de respiración. Entón, baleiramos o aire residual empuxando abdominais cara adentro, man sobre abdomen, man sobre costelas. Empezamos inhalando, mandando o aire ben para abaixo. Seguimos enchendo as costelas. Por último, o peito, a man axuda a percibir. Exhalamos suave, sen empuxar o aire. Abrimos o nariz e baixe. Imos repetir varias veces ata que se nos faga cómoda esta respiración. Primeiro abdomen, costelas, peito. Faise sen transición. Inhálase enchendo seguido as tres partes do pulmón, sen deternos. Eu deteñome porque falo, pero é continua. Baleiramos todo sen forzar, sen empuxar ese último aire. Así non. Cando se acabe, acabouse, volvemos a empezar. Abdomen. Exhalamos suave. Por suposto, ao principio non ides ser capaz de meter tanto aire como meto eu, pero do que se trata é
de saber, de entender como se distribúe, de sentir que, ainda que non entra moito, entra repartido nas 3 partes. Unha vez máis. Ben, dende aquí imos tapar co matapiollos dereito o orificio dereito. Imos facer 5 respiracións completas pola esquerda. Recordade relaxar o rostro, os sombreiros, que non se veña para baixo a postura, sempre dereitas, pero non ríxidas. Despois da quinta exhalación, destapamos e observamos orificio dereito, orificio esquerdo. E agora imos co outro matapiollos, tapa, pousa suavemente na entrada do orificio, non fai falta que faga forza, que pouse suavemente para tapar o orificio. 5 respiracións completas pola dereita. Buscade concentrarvos no aire, sentir a respiración. A exhalación libera-vos de pensamentos, de tensións, silencia a vosa mente. Despois da quinta exhalación destapamos e imos quedar observando un pouquiño os 2 orificios, a temperatura do aire cando entra e cando sae, o corpo, como sentimos despois da práctica en xeral, o pensamento, se está axitado ou está máis ben tranquilo. E para pechar a práctica, imos facer un Hatha Chakra, unha roda de forza, para ir volvendo cara fora todos os sentidos, as mans sobre os xeonllos, apoiamos xemas no chan e imos traendo as mans xuntas cara ao eixo central do corpo. Antes de que se toquen, orientamos xemas e palmas cara ao corpo e van subindo. Suben paralelos ao eixo principal, sentindo como se as mans puidesen percibir como se sente o corpo. Chegamos á cabeza e dende aquí sepáranse. Círculo amplo e volvemos a empezar. Todo a modo que necesitemos para sentir. Como está o abdomen, o plexo solar, o peito, a gorxa, como unha radiografía cas nosas propias mans. Abrimos amplo o círculo Hatha Chakra e imos facer unha terceira vez, acompasando respiración e movimento. Inhalando subimos e exhalando abrimos. Moitas grazas, namasté.